E falamos agora da terrible situación que están a vivir en Pontevedra. Unha muller leva días aterrorizando tanto os veciños como os visitantes con ameazas, insultos e mesmo agresións. O último episodio viviuse onte mesmo e foi captado por varias cámaras de persoas que se atopaban no lugar. Miren vostedes. Quero unha moneda! Quero unha moneda! Tranquila, eh. Arrea, venga, arreando. Arreando, eh. Vete a casa, vete a casa. Igual eu non. Vete a casa! Venga, hombre. Vete a casa! Este que acabamos de ver é tan só un dos múltiples incidentes violentos que protagonizou esta muller na cidade de Pontevedra. E hoxe a nosa querida Fátima Pego achegouse ata alí para coñecer de primeira man o sentir da veciñanza. Quero unha moneda! Quero unha moneda! De repente empecé a escuchar gritos, miramos por la ventana y vemos a una señora por la cámara del portal, ahí un chico que estaba reteniendo a la señora, que estaba la niña andando por a la altura del Mango y de repente empezó la señora a correr detrás de ella y le pegó un tirón de pelos y la tiró al suelo. Después llegó la policía y se la llevó en el coche. Es una persona que siempre está alcoholizada y ese día, por ejemplo, ya estaba en la plaza formando tumulto. Una persona mayor, encima de un empujón se cayó, empezó a darle patadas y salimos todos a ayudarle y llamamos a la policía. Ha pasado varias veces, se llama a la policía, la cogen y al cabo de unos días vuelve otra vez. Ellos, evidentemente, saben que hablas tal y luego te la toman contra ti y contra todo el negocio. Eli, ti presentaches un destes problemas, un destes altercados con esta muller, non? Paroume pola calle e preguntoume se lle daba diñeiro. E díxenlle que non tiña, e en ese momento botoume á boca. Mordeume cerca da orella, de feito, tuven que poñer antitetánica e todo. Sigue atacando, sigue mordendo a xente. Púxenlle denuncia tamén e estou á espera. Entón son habituais este tipo de enfrontamentos, non? Sí, a policía cando fun facer a denuncia díxome que, bueno, se coñecida e que ten máis denuncias. Xoel, ti viviches unha situación moi violenta con esta persoa, non? Sí, vivina este anterior venres cunha señora que está dando conflicto a diario en Pontevedra e son, bueno, que está no vídeo, estaba esperando tranquila a un amigo e, bueno, pois eu intentei separala porque esta señora acercóuselle para pedirlle cartos, a chica, bueno, dixo amablemente, non? Eu non teño cartos e máis, ela, que me enseñes la cuenta bancaria, amenazando dun ton agresivo, e arrancoulle un collar de ouro que tiña, era unha hora punta, e pois era o único que estaba aí dando a cara, todo o mundo mirando, xerando un salseo deso, que estase a intentar formalizar unha denuncia común para poder o que é solucionar este problema.